o corpo parece ser que se liberara, pero entón era máis difícil. Hai que entenderlo tamén por a presión que había nas casas de sobre o tema do sexo, o tema da igrexia, a igrexia sempre o pecado, esas cousas. Non estou dicindo que 15 anos é xa idade ideal, pero, o que é importante sempre o digo, que cando sexa a primeira vez, que se faga mínimamente, é con sabiduría, non te pase o que pase. Dime, pregúntame que por qué sementar árboles o plantar árboles. Bueno, hay un libro que vos recomiendo que se llama, un libro muy pequeño, incluso hay una película, titula el hombre que plantaba árboles, o hombre que sementaba árboles, que está en portugués también, ¿vale? No sé si se introducción también. Que un hombre que se dedicó a sementar árboles también es un bosque de árboles. A mí me parece que os homes, as mulleres tamén, sempre estamos celebrando cando alguén, celebramos cando morre alguén, o cabo d'ano, eu creo que o máis importante debíamos celebrar, unha vez que a xente morre, debíamos celebrar cando nace, é dicir, celebrar a chegada á vida, eu creo que é moi mellor que celebrar cando morre, porque cando morre é un momento triste. Me parecíame unha idea fantástica no momento que estamos agora, que hai unha deforestación total, que pois, o feito de que cando alguén nace, sementar un árbol. Porque iso tamén crea vínculos. Crea vínculos no aspecto de que se ti sabes que árbol que vas ter aí, que comas, ou que necesite un árbol que leva o teu nome, que quere quedar contigo, seguramente cada vez que pase por ali, vas a querer ver. Pregúntame se existía árbol. Cando me preguntan un escritor, digo que pode ser tamén porque nací nunha vila na que nos aprenden a travestirnos xa desde pequeninos. Ali o entroido ten moitísima importancia, tanta importancia ten o entroido. A miña nai ten unha habitación só de disfraces. Temos ali por menos 70 ou 80 disfraces de diferentes tamaños. Os mozos que tivo a miña irmá fixolles traxes, era costureira. Cada ano facía os netos e eles facemos para todas as igrexas. De feito, venen convidados no entroido, ali a xente solamente trae, se venen pasar 4 ou 5 días, traen a roupa de vir e de volver. É roupa interior, nada máis, porque todo o demais está todo o día de disfraces. Minhas fillas cambianse 4 ou 5 veces o día, porque tes disfraces, iso sí, obrigamos a todo o mundo que te o deixe colgar. En fin, que estemos 20 persoas na casa, cando ves antes de comer, andamos cos calzón destes longos e inverno, con a camiseta, e subimos todos a comer, como se estuveramos nos Sanfermíns. Eso sí, cando volves a vestir, ten que estar todo colgado. É unha norma. Despois, ao final de cando arrebata o troigo, se lavar os disfraces que se usaron, xa está.